Estamos en directo. Bueno, imagínome que se non estamos moi cerca dos micros non se escoitará. Ti vas a querer unha? Non, despois. Bueno, pois eu vou. Xa estamos en directo, non? Sí. Cuidado con... Xa podemos decir burradas. Xa podemos esbardallar o que queiramos, sí. Co intelectuais que parecíamos hai 5 minutos. Bueno, a ver se alguén nos comentarios, que non teño o monitor, a ver se alguén nos comentarios nos pode decir se escoita. Bueno, primeiro, hai alguén aí? Isto vai con lag. Sí, 10 segundos aquí, Bueno, sí. Para censura previa, non? A ver, hai tres usuarios. A ver, 5, vale. Algúna das persoas que estades aí, se me oídes, dádeme unha señal de Dios. De un Dios calquera. Dependendo da vosa religión. Claro, tío, non comeces excluindo xa, así... Antes de empezar. Vale. Hola, Sonia. Así que oídesme, vale. Bueno. Perfecto, lo. Bueno, vamos a esperar a que apareza máis xente e despois tamén aquí os técnicos están aí mirando movidas. Hostia, si, a percha esta non queda moi estética. Pero dudo que se aprecie tendo en conta a cantidad de metralla que hai aquí. O sea, unha percha aquí no medio é como, non sei, soltas un búfalo e tampouco se nota. Va! Bueno, pois comeza o debate Israel-Palestina logo. Este en realidad era un podcast. Isto vai ser un podcast e non vamos a tocar nada. Hostia. Ocúrresevos un debate máis polémico que ese? Se Galiza Celta ou non é, non? Hostia, high five aí, Que maneira de entrar aí hostia, en materia. Que maneira de entrar. Bueno, no, porque eso non é un debate. Bueno, eso non se acepta como debate. hai que crear a polémica. Hai que deixar pero xa quen opine o contrario. celtismo que non ten nada que ver con apoiar o Club Celta de Vigo. Non ten necesariamente nada que ver. E bueno, vale, vexo que o noso técnico Juan Pichón tamén está atento ao grupo de WhatsApp. aí, perfecto. Pero habrá que tocar, non? Haberá que tocar algo. Haberá que... Imagínate, despois de tanta expectación creada, a xente se conecta e nos ve aquí... Haberá que soltar a intro. Pero eu creo que... a ver, non lle vexo moito aquel soltar a intro hoxe, non? Porque... Xa está sendo unha intro, vale. Porque xa... Pero eu quería preguntarlle... Oye, Luís,
as cámaras, vai todo ben xa? Sí. Vale. Non tens por que falar baixiño, Vale, non se te escoita tampouco. Vale, a que cámara falo? A esta. Para dirixirme a xente. A esta. Estánme vendo? Sí. Podes cambiar se avisas antes, sabes? Fas así como... A ver, chavales, a xente que se está incorporando, isto é un ensayo. Primer streaming de Sons of Exodus. A ver, vai ser un ensayo, pero non vai ser tampouco... A ver, non vai ser unha cousa coñazo. Vamos a tocar o setlist. Non vamos a estar aí parándonos montando temas novos, nin cousas así. Que, bueno, ahora seguro que alguén nos comentarios digo eso e alguén nos comenta pois a mí hubiera me molado ver como se monta un tema. No, vamos a tocar os temas que xa sabemos. É un ensayo. O que supostamente... É un ensayo. O que supostamente... Deberíamos ir sabendo. Sí. Tengo que practicar na casa, Exact- ensamblalo agora todos xuntos. Exactamente. Vale, debate. Ensayar máis ou ensayar menos? Ensayo. Sobrevalorado. Moitas veces. Ui, que caras máis incómodas estou O vendo. problema é que cantos máis ensayos, a xente menos mira a casa. Vale. Diego. Non me pronuncio. Que ensayar? Vamos. Non sei, eu ata agora sin ensayar íbame guai, pero... A ver... Eso é un titular. Ata ahora sin ensayar íbame guai. Eso queda, eso soname a titular. Pero non sei se ata aquí, A ver. Vale. Que non cundo o pánico. Onde Onde está a miña púa? No pantalón. Outra vez. E bueno, vexo que hai uns comentarios, deixadme ver. Vale, escoito, leo cousas contradictorias. Por un lado, primeiro, oímosche, despois, oese todo moi baixo. Despois, o último comentario pon hai subtítulos. non entendo, a ver, escoitas ou non se escoita? Bueno, e por certo, a persona que comenta quero temas novos, sei quen eres e sei onde vives. Non vai haber temas novos. Ou sí, non sei. Deixamos que fluya. Deixamos que fluya. O mellor a vosa presencia nos inspira. Agardamos que para moita xente os temas sexan novos. Bueno, por un lado sí. E por outro no, porque quere decir que a xente nunca escoitou os temas. Certo equilibrio. Equilibrio inestable. Unha pregunta, facemos como no concerto tocamos a de Verobreus, a de Festa de Corvos e a de Feira seguidas? Sí, eu diría que sí. Vale. Sí, non? Vale. creo que a vos vos convence, a vos creo que non lle convence moito. Eu vou me ubicando, vale, imos vendo. Bueno, un momento. Está fora de cámara, Está fora de cámara. Tapa la marca, tapa la marca. Bueno, eso, confirmádeme si ahora o volumen está ben. A ver, tamén pode ser que o volumen na vosa casa teñadeslle que subir. Tamén é unha posibilidade. Que dixeches, Juan? O pegarse moito ao micro tamén. Que pode ser eso? Claro, aí o... Claro, di o noso técnico que está un pouco baixo porque ainda non empezamos a tocar. Xa veredes agora se está baixo ou non. Xa vamos a ver se está baixo, de verdade ou non. Que iba a decir? Bueno, sí, joder, que vos creo que non os podedes ver bueno, desde as cámaras, non sei se o mellor desde esa, pero aquí temos a Juan Pichón, estamos no seu estudio, no seu home studio, Juan Pichón é o noso técnico de son, e despois tamén temos a Luis Arcadia, que o que nos fixera o vídeo de Cazabruxas, que, bueno, un vídeo de la polla. Está aquí facendo este pifostio que eu creo que nas imaxes apreciase bastante que
pouco máis se pode meter aquí, o sea, temos todos os cables que hai en Mercatron no barbando enteiro. Pois, oye, estou listo. Veña. Avante. Hostia, afina de guitarra. Estará afinada? Non estará afinada? Saberémolo de seguida. Nada era como eu cría. Dudo de min e de todas as vidas que roubei por mor dunha mentira. Escura e chea de ira. Acabaré todo lo que empecé. Agradeceré todo lo que me des. Acabaré todo lo que empecé. Cumpriré con meu deber. Altar de rostro vacío, sen idades, sen abrigo. Canta ya este amigo, e todo canto che pido. Acabaré todo lo que empecé. Agradeceré todo lo que me des. Acabaré todo lo que empecé. Cumpriré con meu deber. Ahí había un golpe de bandera.
eses armónicos artificiales aí, Con feira. Que lle das o bombo, levantas a Acaba de comezar a feira do Serán, a vender carne, sal, berta, trigo, moito pan, con regas e os veciños a compartir cos seus amigos. A memoriadas pasadas xeracións, borrada está. O neno atopa unha pedra sacra, ia polo salitre dos ventos. Os nenos ábase, pois xogan a perderse pola praga e a toparse co canouro. A lutar con el enreda neve en pasar unha serpe camiñando a aldea. Carta enoxada dunhas xoias espalladas pola terra sen arar. E o rapaz da pedra a gravar estaba cando a serpe sinteu trabar. A memoriadas pasadas xeracións, borrada está. Hostia, que ben toca esa jaita, Memoriadas pasadas xeracións, borrada está. Crow Party. Festa de xordos. Cando volverá a nacer o noso de bezo a camiñar por estes lagos santanos cheos de cor de ceu, e agora baleiros en fauna que achar. É unha festa de corvos, e cando arrincarás ollar destes miolos sofridos por mor de décadas de coidar, fillos desexados, desbotados pola nai que viu morrer, pola nai que viu morrer. Unha festa de corvos,
E agora Valeiros en fauna que achar para descubrir unha festa de corvos. Bueno, non sei, nin tan mal. A ver, que a xente opine estes primeiros temas, a ver que tal foron. Buah, yo les daría outra vuelta, A ver, bueno, aquí recordemos que hai un retardo de 10 segundos, dixemos. 10 segundos, non? Bueno. A ver si... Vale, 26 personas xa, vale. A ver si... Que vos pareceu? Que vos pareceu? O último comentario que hai sigue poñendo... Hostia, Magic. Ese, como fai señas que non se ve? Non entendo. Vale, voume fiar dos siguientes comentarios que pon polo de Araguai. Polo de Araguai. O sea, eu vou facer unha selección... Eses son os que nos interesan. Claro. Os que soen guai, o ben guai, bien. Eu teño unha corriente cada vez que bomba de... Mima. Vale, así, ahora viña orixe, non? Yes. Bueno, aproveito para recordarvos que vamos a tocar no Festival Retella 29 de xuño. Bueno, gracias polo apunte. No, que o día anterior é o último día que teño que traballar no cole, que xa rematamos un como teño, vamos, marcadísimo no calendario. Pois eso. Acábase o cole e empezo Retella. Ponteceso. En Ponteceso, correcto. A ver. Coincide co Resu, pero eu se teño que elegir entre... Exacto. Eu se teño que ir o Resu ou Retella. Eu O Retella, clarísimamente. Total, ese día vai a Avenged Sevenfold, non pasa nada. Hostia. A quen lle importan Avenged Sevenfold e Megadeth? A Avenged Sevenfold son uns mataos. Que? O técnico de son acaba de decir a min. Juan, de que lado estás? De que lado estás? Aquí estou pensando que no directo igual estaba ben que a veces me poño a fazer esta tontería, porque aquí sempre falo. Estaba ben que vos o sea, que bueno, porque está en re, ¿no? Claro, nota pedal en re, claro, fagades así unha vaina destas. En feira. Acordaste que che dixe Solirio, non? como? Remix Solirio. A ver, eu creo que é redórico, non? Porque estou xa... creo que sí, non? Pero... toca Mixolidio, que tamén vale. Redórico. Ves? Non te fiabas de min? Pero como che dixo el, sí, non? Que eres o experto de música, en teoría musical aquí, Bueno, si vedes unha persona movéndose si vedes algún fantasma que non vos cause temor, significa que estades mortos. É o noso técnico de cámara, o noso realizador, O que nos realiza como personas. Bueno, pues vamos, dalle aí. Orixe, tema do disco Castrexos. Vamos allá. Vimos de nin onde Deus sabe. Vimos da luz verde e azul.
Vimos da fosa escura e a búsqueda do noso lugar, espidos en corpo e alma, o noso fado seguimos. Sen axuda romperemos este gran pedregal, fronte a vento e temporal, as rochas han de quebrar, e o novo fogar nacerá neste areal, e os nenos medrarán. Sempre, quedarnos neste mundo, o noso desexo será e a búsqueda do noso lugar, espidos en corpo e alma, o noso fado seguimos. Sen axuda romperemos este gran pedregal, fronte a vento e temporal, as rochas han de quebrar, e o novo fogar nacerá neste areal, e os nenos medrarán. Son ese acordeón. Fronte a vento e temporal, as rochas han de quebrar, e o novo fogar nacerá neste areal, e os nenos medrarán. Pois eso foi Orixe. A ver, monitoraje aí. Sí, Amos, monitorase, por favor. amos, Moi ben. contemos ya xente algunha interioridade. Cando Sobre Cando- interiorismo. No, interiorismo, bueno, non dese tipo. Nós, polo pinganillo, escoitamos todo, menos a Mos, que se escoita a él e a él. O sea, paramos é un só de batería. El non lle interesa escoitarnos a nós. El vai a batería e a súa voz melodiosa. Concentrándome en ir ben para que me poidades seguir. Sí, Porque si non... sí. se non vos dou a oportunidade de seguirme... Virgen Santa. Vou aproveitar para dicir cal era a cámara que tiña que falar, Luis. Esa de ali, non? Esta de aquí. Vale, aproveitar para dicir que o persona que sea máis cal é a palabra? Participativa. A persona máis participativa regalámoslle unha vajilla, no. Un vinilo, un vinilo noso, un disco de Castrexo, un disco de Cazabruxas, unha camiseta blanca, unha camiseta negra. Porque vexo nos comentarios de momento... E como se mide a participación? Eso estaba pensando. Pola cantidad de comentarios. Pois, Como é que- se mide a participación? Bueno, primeiro,
isto non é unha democracia. Entonces, nós somos a dictadura e eles comentan. E nós, pois... Claro, porque a cantidad tamén é peligroso, porque imagínate, alguén pon emoticono, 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 e claro... Depende do emoticono. Ves, pois entonces, vámoslo valorar nós. O sea, que vai ser a dedo, básicamente. O no? Bueno, sí, pues xa sabe a Qué xente o que casualidad, ten le que tocó a facer. mi mejor amigo. Valo valorar ti. Vale. No, a ver, alguna suxerencia? Amos, ti que estás versado en mil historias de marketing. Nada, a ver, un emoticono porque lle restas importancia. Mellor ten todo sin No, non lle resto importancia a un emoticono, que lle resto importancia a unha persona que poña 20 emoticonos, e entón diga, eu son o que máis comentou. E eso a YouTube non lle gusta o algoritmo. Non o sei. Ah, Home, si son emoticonos de berenjenas, teñen que ser distintos, non vale o mesmo, claro. A ver, hai trae algún comentario máis por aí? Que Bueno, pues estupendo. Tampouco nos fagades tanto a pelota. A ver si non vai levar nadie premio. Cal vai ahora? Loitaría, non? Vale, non estamos facendo el list, pero si alguén ten algunha canción favorita Que no sepamos, por favor. que non sepamos, pois non a tocaremos, se non a sabemos. E que non tarden moito en dicilo porque vai avanzando o repertorio e se quedan xa sen tempo. E se quedan sen tempo, claro. Porque este directo acabará pues, cando acabe o repertorio, básicamente. Veña, va, dalle. a non ser que teñamos que Vamos a quitar algunha. tempo. A non ser que teñamos que repetir algunha, eso é certo. Eso é certo. Se pudiera convencer de resistir a toda vida costanosa, se pudiera convencer a todo aquel que mal vivirá, loitaría sen temor a arder, las piras asolladas sen temor a perder. Escravos que sustentan a pero un deus ao que enganar. Loita de clase triunfará. Se pudiera topar a todo aquel que mal vivirá, a todo aquel que algún día, a todo aquel que algún día loitaría sen temor a arder, las vidas asolladas sen temor a perder, esclavos que sustentan a fer un deus ao que enganar, loita de clase triunfará. Se despertar a adolecer, que esta nova vida mata, se esperara a vencer, sería imperdoable.
E ahora creo que lle tiñes que dar o... Bueno, tal e como fixo el, a min deu-me pé a pico sacro. No, pero creo que era Liberdade. aquí o a unión esta No. Se colou! Bueno, no, de todas formas, esta había que repetila, senón agora Sí, despois. sí, porque eu non No, non que- digo, A ver, é que hai que meter gambas, porque senón a xente vai dicir no, isto está grabado todo. No, No, no. a ver, hai que decir... Esta canción creo que é a demostración de que non A estará ver, hai que grabado, confesar, nós tiñamos a intención de facer un ensayo. Queren antes concerto deste en Lugo ensayo, e pero non concerto foi en Rianxo. Os comentarios. Non foi posible, entón. Concerto en Lugo e concerto en Rianxo. Lugo e Rianxo, os baluartes de... Mira, xa hai alguén cunhas berenjenas aí. Non vas a ganar. O das berenjenas, no. No. Outra vez este tema, ¿no? Ao final escollemos o que peor saia. Non liches o comentario que hai... É que claro, é que, bueno... o comentario que hai antes das berenjenas e un antes. El lago. Tocar el lago. De nuevo solos tú y yo. El lago y una canción. Concepto en Lugo, claro. Hostia, ese Aitor. Aitor. Fainos de promotor aí, ó. Entón, pero que queres tocar este ahora? Ou agora ou despois. ou despois. Hai que repetila, Si, hai que repetirlo, sí. Pasa todo moi rápido. Vale, tocámoslo despois. Sí, Queda aí ticada. Loitaría. repetímola para nós, xa. E ahora liberdade, non? Sí. Pois veña. Riscando neste chan escribo unha historia de xesta que corrompe o veleno que o vento lonxe leve por entre as ponlas esforzo as sementes que tanto sangue verten, que tanto sangue verten. Así berraban libres nas súas almas, escravos neste mundo, con el cortar quixeron, abrazáronse os pais, achegáronse os pais, arredor do lume bailaron, e a cicuta acabou coa noitiña. Liberdade.
confundime o final do sol. En vez, en vez de facer... Fixen... Despisteste aí co das nais e dos pais. O das nais e dos pais... Cal é? Eu debería sabelo, pero... Xa sei que eu debería sabelo, pero... Abrazáronse os pais. Achegáronse as nais. Arredor do... No? Ou é abrazáronse as nais, achegáronse os pais? Creo que abrazáronse as nais. Abrazáronse as nais, achegáronse os pais. Abrazáronse as nais, arredor do lume bailaron. Primeiro N de nai e despois P de pai. Orden alfabético. Orden alfabético. Abrazáronse e achegáronse tamén en orden alfabético. Abrazáronse as nais, achegáronse os pais. Así xa non hai dúbida. A ver, entonces abrazáronse as nais, achegáronse os pais, vale. Es tu canción, Agora só nos temos que... Tienes la letra en el disco. Isto vai por orden alfabético. Ahora só falta que coincida co que está grabado no disco, entonces xa... Pero fago e me olvido. Sí, vale. E se non é así? Facémoslo así. Abrazáronse as nais, achegáronse os pais. Vale, máis berenjenas. Ai, non, Queren concerto en Brión. Brión o lado de Santiago, aí vivin eu. No, non é ese Brión. Non é embrión. Non é ese. É o Brión malo. É outro que está... Non digas eso. Ai, Dios, non digas eso. Mi má. Ui. Xa jodimos, xa liamos. Porque está O Brión De repente- da Santa Minia. 0 personas. estará... Oye, se alguén nos quere contratar para San Juan, era hostia tocar en San Juan coa fogueira aí Sí. alumeando. Abrazáronse os pais. Encima- abrazáronse co batería os nais, encima da achegáronse os nais, fogueira. Alrededor do lume bailaron e Se alguén nos quere Cacicuta... contratar, e punto. Para que nos vamos a poñer... Pero a mos dixo que se tocábamos en San Juan que poñía a plataforma da batería encima da fogueira. E ou que aguantara. Vale, canto tempo crees que podes aguantar? 3 temas. Os 3 primeiros. 3 segundos. Vale, pero coa batería de Juan, non? Poñemos aí unhas chuletiñas aí nos platos. Se me presta Juan a batería para facer iso, eu... Sí. Préstome. Juan, sí, digamos que si lle prestas a batería para poñela en riba dunha fogueira en San Juan e intentar tocar. O sea que sí, pero non esa. Outra. Bueno, voy a ver que poñer 3 ou 4 restos. Me parece. Cal ven agora, Cazabruxas, non? Como? Tes 3 baterías. Para que queres tantas? Para que queres tantas? Para que queres Vos se xubilando. Para que queres tú as guitarras? Hombre, pois, a ver, canto tempo tes? Eso es lo que piensa su novia también. A ver, ¿Para qué quieres tantas guitarras? canto tempo tes para que che faga unha disertación de por que necesito tantas guitarras? Pois mira. A xente se nos vai, Bueno, vale, tamén é verdad. No, ahora hai 41. Bueno, claro, pero é que isto hai un retardo, entonces igual ahora empezo a falar de guitarras e se van. Vale, pois, cal ven agora, Cazabruxas, non? Damos aí o qué? Recuerda que este tema está en YouTube, podelo promocionar. Este está en YouTube. Sí. Bueno, isto que estamos facendo tamén está en YouTube. Podedes añadilo a vosa lista de Spotify. Estaría ben. Bueno, esta e todos os temas de Sons of Exodus. Darle porque me gusta, todos- comparte, comenta. Todos valen oro. Poñen o Brión malo. Hostia, apunte, abrazáronse os pais e chegáronse as nais. Joder, xa nos Está cruzado, Foi a tío. regla. Eu pensei que dicías por último, a mos deixando en ridículo a Joy Jordison tocando coa batería encima da fogueira. Ímoslo. Saúdos de Dissolution. Que pon aí? O que dicías ti, sí. Vale, pois veña, Cazabruxas. Single do disco Cazabruxas. Non teño cor nin quero beber da fonte dos maldicidos, non teño leito no que dormir, ni medo a morrer sen amor, non teño ansias de poder, nin de loitas santano perdidas, non tomo parte do aquel, son o que sofre sen dor.
as noites de choros de madrugar. Unha voz dentro de min soprega por non sofrer máis, e nada deixa saer. Que máis se pode pedir? A que non pode? A que non pode? A que non pode? A que non teño cor, non quero beber a fonte dos maldicidos, non teño leito, non quero dormir, nin medo amor sen amor, non teño ansias de poder, nin de loitas en plano perdidas, son como parte do aquel. Son o que sofre Señor, son o que sofre Señor, son o que vai no sol, lutando por unha vida leiriña de pedra se area do mar, pero que o mundo vai ver e buscar para a vida navegar. Acabouse dar voltas a escuras, acabouse pensar nos demais. Sinto vencer ao medo, pero o mundo fixome así. Unha voz dentro de min soprega por non sofrer máis, e nada deixa saer. A que non pode? A que non pode? Non pode. Non teño cor, non quero beber a fonte dos maldicidos, non teño leito, non quero dormir, nin medo morre sen amor, non teño ansias de poder, nin de loitas andando perdidas, non tomo parte do aquel. Son o que sofre sen dor, son o que sofre sen dor, son o que vai no sol, loitando por unha vida leiriña de pedra se area do mar. Creo que o mundo vai ver e buscar para a vida navegar. Veña, 49 personas. Veña unha máis que chegamos a 50, coñía. Teño que dicir, non foi a vez que mellor toquei isto, pero bueno. Maquen non fode. Si, eso, cando tocamos en Santiago, é que, claro, eses son... Bueno, sei que non sodes, demonio! Esos son uns colegas que, claro, Maquen é un amigo, e, claro, Maquen non fode. Pobre. No, eu creo que ele estaba cantando tamén. O sea, no, o sea... Con que vamos, Amos? Porque Mackenzie pon un que emoticono que pon Mackenzie aí? Eso que é unha espada? O que... Mackenzie, esa espada é un símbolo fálico ou é porque queres matar o que puxo Macken no fogo? Bueno, a ver, está moi ben, pero non vos olvidades de seguir comentando. Seguir comentando. Dádenos algo de cera tamén. Que eso de prestar atención a algo sin escribir simultáneamente. A debullar a casa, A debullar a casa. Cal vai ahora? Meigas fora. Meigas fora. Instrumental. Jo, que maravilla, si non teño que cantar. A tomar por culo.
era eso. Eso que non fixen, era. Si ven ahora pico sacro, sí. Por qué? Esta había que... A de pico sacro... A de pico sacro enganchábamos la que anterior. Sí, sí. Porque na lista ven pico sacro ahora despois de Megas Fora, non? Pois entón, sí. Era acabar eso e... Para. Dos irmáns hoxe un gran día é. Hoxe hai que celebrar a aparición a este monumento, a peregrinar. Xente virá de todas nacións. Serán os povos que queiran ver e que queiran beber das nosas fontes. A este monumento a peregrinar xente virá guiada polos seus pés. Bueno, me cae, non chegamos aos 50, 49, a ver, esa persona número 50, onde está? Chama de un colega ou algo. Juan, pon aí o YouTube. Merda. O sea que xa estábamos facendo trampa. Vamos co seguinte. Era ahora cando tocábamos a versión? Non me lembro onde iba a versión. Eu creo que iba aquí. Porque ahora queda, que máis dá, queda Último Soño e Camiños. Pois lle damos. There must be some kind of way out of here, said the Joker to the thief. There's too much confusion, I can't get no relief. Businessmen, they drink my wine, plowmen dig my earth. No one ever hold the line, nobody ever this world. Yeah. No reason to get excited. The thief he kindly spoke. There are many here among us
what I do. But you and I, we've been through that, and this is not our fate. So let us stop talking falsely now. I was getting late, yeah. Escape the view, while men and women came and went, but for servants too. Outside in the cold distance, I will cut the ground. Two riders were approaching, and the wind began to howl. Yeah, yeah. Sería aquí donde presentarías, ¿no? 51. Sí, bueno, aquí onde presentaría, pero saltei a presentación por tal, pero sí. O sea, sí, o sea, sempre que é a baixada, despois, all along the Watch Tower, e despois aí. All along the Watch Tower. Esperemos que na casa estén bebendo auga para recuperar a de onte. Sí, é verdad, é a resaca das letras galegas, que por este motivo estamos facendo este esforzo. Bueno, se hai algún compañeiro músico por aí, lanzo a seguinte pregunta. Por que non compós en galego? Temas polémicos tamén. Non sei se chego a nivel de Palestina e Israel, pero bueno. Canta xente haberá que para ensayar ten que coller un puto avión. En Galicia. Digo. Xo che coñezo a ti. La verdad es que Carlos para este ensayo llegó rápido, llegó volando. Claro, como ti solo te queres escoitar a ti, non escoitas aos demais, claro. Dixo, é que repetilo é insultante. Créame un cáncer. Bueno, pois xa me verei en YouTube despois. Dios santo. Voucho facer igual. Sí. Por si acaso. É que Aitor hoxe foi de dad jokes o máis baixo posible, despois tuvo un pico e ahora estamos outra vez aí. Bueno, pois veña. Que máis dá? No, que máis dá o último soño, Camiños. Que máis dá un single tamén deste novo disco. Tedes o videoclip na YouTube. O sinxelo. Ai, sí, hai outro vídeo. O sinxelo, o vídeo cavernario, como lle chamamos, que di que é moi cavernario. Manolo Cavernario. Pois é verdade, Diego, ti dixéchesme que ti lle puxeras os teus nenos na escola e dixeron, pero ese home está loco. Vamos allá. Non me viron a min nos
nos concertos tampouco. Hombre, cando a cagada é tan pronto, igual é mellor. Que cojones? Cambiaste de modo, tío. O sea, ahora sale. Pero sin... No te preocupes, esto pasa aquí y en los conciertos de Radio 3. ¿Cómo? Perdón. En casa me lo sabía. Sí, en casa toco y nunca falla. Va. Pido disculpas. Eu por adiantado tamén. Pido disculpas aos músicos. O sea, amor no. Uy, pullita. Os ollos e as orellas, cala a boca e non aprendas. O que queren é que esquezas o que eres, o que rezas. Pensa que vas a acabar sen fogar, sen poder andar no mundo libre. Cumpro vento as promesas do teu tempo. Cando as néboas con un sopro de aire fresco se espallen e os ríos das mentiras que nos contan non che paren. Que os enganos da tua vida os soporten os que calen. Pra que imos confiar? Que máis dá se ao final a nos enganar? Mais alá do final. Confiar. Que máis dá se ao final a nos enganar? Que queremos ver máis alá do final. Pra que imos confiar? Que máis dá se ao final a nos enganar? Que queremos ver mais alá ao final.
fixéxelo tan ben ti aquí nesta como eu en Loitaría. Esta canción, igual, tamén poderíamos la dedicar ao resultado... Podo dicir algo polémico. Esta canción vamos a dedicar ao resultado do televoto de Israel en Eurovisión, que máis dá, si total, para nos enganar. Están pedindo segredo. Quen pide segredo? Aí sí que te pillamos. Segredo, témola tocado, E ti eu- tamén. Sí, claro, eu tamén. En segredo non había batería. Non te me escaquees, Sí, sí que tocamos, Pero non había batería en segredo, sí que había. Facía co... No. Facía co... Safaches. Eras ti solo coa acústica ou entraba no solo? Pero Diego tamén tocaba, non? Diego toca aquí. Que faltado. Está tan baixo. No, eres ti solo, Era así. Bueno, ti tocas, te acordas do solo? Sí. Sí, vale. Pues, a ver si me sale. Veña, hostia. Pues eu creo que eso, din si fora outro igual, igual sí que podo. Pero esta non está no list de faixa un huevo. Sí, no prometemos nada que hace como un año que ni la miramos. No digas nada. Miente como hacen los gobiernos. Quen dixo? Cal é o... Quen puxo de segredo? Canto tempo temos? Pero un segundo, que temos que preguntar que hai aquí un rollos cas cámaras. Pero... Entón, canto tempo temos para que non explote todo e... Sí, pero bueno, as cosas, isto é o que pasa. Pero que quedan sen batería as cámaras. Claro, que hai que... Vas te librar de tocar segredo, entón. Vale, pois veña, tocamos segredo e despois nada, quedan dúas. Xa está. Hasta que revente todo, tío. E cando se apague, pois que Claro, ponga un comentario aí, sí. apagouse. Si desaparece si desaparece o directo que non vos cause temor, é que as cámaras morreron, vale? Pero nós non. No, pero quitasme todo, deixasme en nada, me quedo a esperar a resposta sincera. Relasme a voz e crevas o infante que viu en ti no seu pasado. Todo que non o faría, de noite e de día sorrir. Xa non choras o veo eido no lugar onde todo comezou. Lugar de xuntanza e devoción, capelas en credo, castelos en medo. Todo que non o faría, de noite e de día sorrir. Xa non choras o veo eido no lugar onde todo comezou. No lugar onde todo comezou. No lugar onde todo comezou. Todo que non o faría, noite e día sorrir. Garda un segredo que sou,
quítasme todo, deixasme en nada. Me quedo a esperar la resposta sincera. E ali foi. Bueno, xa que estou, claro, é o último soño. Va. Amos, cando queiras. Sí. Vamos. Hostia, pero dalle outra vez. Perdón, estoy imperdonable. Se me pasa isto no directo. Dalle outra vez. No, é que tiña o volumen baixado. Perdoable, Pasa isto no directo, pero é un directo. Que importa máis que este soño, todo o bon que queda de ti, da tua alma sen himno, do teu corpo valeiro, no que che atopo tan vivo, no que che bisbo a oído. Óyeme da man, ríe comigo, mentres poidamos frear ao tempo maldito, quen puidera vencer, quen puidera vencer, quen puidera vencer, quen puidera vencer. Ardo cando chove, sopro cando non hai vento, rezo cando non hai Deus, canto sen voz cando non hai quen escoite, nas cimas dos montes, nas aldeas sen homes. Óyeme da man, ríe comigo, mentres poidamos frear ao tempo maldito, quen puidera vencer, quen puidera vencer, quen puidera vencer, quen puidera vencer. Sen sangue que verter, nada máis queda que dicir adeus. Canto sen voz a túa luz distante, ca morte por diante, nas aldeas sen xente. Cólleme da man, ríe comigo, mentres poidamos frear ao tempo maldito, quen puidera vencer, quen puidera vencer, quen puidera vencer, quen puidera vencer.
Que tes algo que dicir? Bueno, vamos a ir co último tema xa. Último tema, Camiños. Xa nos están votando, eh? Amos, toca che contar o chiste que eu estou lendo os comentarios. Que conto un chiste. Ah, había unha cámara aí. Todo o tempo. Buenísimo, non me lo esperaba ese. Vale, Pois sinto non terminado por aí en ningún momento, porque tería contado un chiste. Ahora non o conto, ves? hostia, vale, volame ese comentario de Ali. Mira o que pon. Lo que pon aí. Cando facedes corras bola máis ides todos a vez. A ver, é un ensayo. Ao final estivo ben poñer pero- ensayo en un concerto. Tremenda puñalada, Bueno, é un comentario constructivo. Despois hai outro tema. Aparte de facelo a vez, hai que dicir o mesmo, porque tamén cando nos cruzamos as letras, eso xa é o que mellor queda, Bueno, pero sabes? Facer un coro coa eu creo letra que cambiada. confundir nai con pai tampouco é tan Bueno, grave. xa. Bueno, se vas a amamantar é raro, Cuidado, que nos vamos a meter nun xardín Xa estamos peligroso. Xa estamos co embrión. Xa outra nos vez. vamos a meter nun xardín. Retiro o dito. Embrión bo ou embrión malo? Embrión malo sempre. Bueno, Joder, pois chao. cando queiras dalle aí a Camiños, lo. Sí. E acabamos o setlist con isto. O setlist máis a canción que pediste des que era Segredo. Que non está no setlist. O sea, que xa cumplimos, eh? Dalle aí. Que pasou? Eu, Algo que non? nunca... Bueno, a ver, todos miraron para ti. Igual, no. Disperseime, perdón. Igual fomos nós, eh? É que non puiden facer todo o percorrido dos brazos porque choco no teito, entón comín un beat. É que se che ten que actualizar a batería. Acamparía no sol só por poderme alonxar e atoparía o rencor dos meus camiños, faría de ter poder, camiños faría en sen fin terían para topar aos meus irmáns. Dalle! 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 Agardaría por ver nosas ideas crecer, as pedras que vimos nacer, un muro levántase en pé, sepultando todo no que crees, a esperanza non pasa, a liña que les debuxan, e usarémola para vencer. Tempos de falsidade, eu digoche, non deixes ao temor golpear. Dalle! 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 Dalle!
Adiós, despedímonos hoxe no directo, pero ainda non. Fantasía. Hostia, encantoume esto, Fantasía. Hostia, Juan, eso non... Agardou ata o final, para Sí, tiño planeado, Tiño planeado. Por si acaso caía todo tendido eléctrico, digo... Final Fantasy total. Bueno, vámonos despedir xa. Solo decirvos que... bueno... resolve o sorteo, no? Xa... Ai, xa te digo. Mierda. Pues esperaba que nadie dixera nada. A ver, bueno, primeiro de todo, moitas gracias. Ao final chegamos a 70 personas. Guai. 76, pon aí. Bueno, gracias por participar, por estar aí, por o voso feedback. Solo decirvos que vamos a estrenar en junio un audiolibro de Cazabruxas con música original, narrado en plan todo guai. Esperemos que vos guste. Xa vos anunciaremos a fecha exacta, pero vai ser en junio. Pois, sorteo. Eso sí que é un problema. E ahora que? A dos emoticonos. A ese. Ou a esa. Creo que o dos emoticonos, vou dicir unha cousa, xa ten todas as camisetas de todos os discos. Galloso, me poño galloso. Modo galloso. A ver. Ui. A ver. Aitor, axúdame ti, porque ti... Hijo de puta. A ver, que jodido. Vamos a ver. Sí, pero... A ver, é que claro, temos un... Claro, o Joker puxo 4 berenjenas. A ver, que... Creo que se cotiza Mackenzie. bastante agora, as berenxenas. Mackenzie 007. Vale, eu aquí a imparcialidade. Juan, está fallando o cable. Sí, estamos quedando sen pago. E ahora? Está fallando Ahora? todo xa. Pero, espera, pero así non me vou mover. Ahora escoitase, non? Vale. Vale, pois, como eu sei que... Coño. Así, a ver. Como eu sei que non sodes moitos. A imparcialidade de Aitor aquí me di que o que máis comentou e o que probablemente o merezca sea Joker Gro. Entón, nada, nos vamos a deixar o directo. Ahora é cando ven toda a metralla da xente odiándonos. Pero como nos vamos a deixar ahora... No. Xa, pero o que pasa é que temos que ir deixando agora e iso vai levar moito tempo. Eu faría do sorteo. Facemos 5 sorteos. A ver. Sorteamos unha cena con Carlos. Isto é un anticlímax, rapaces. É un anticlímax. Acabar así está mal. Vale. Ganador, Joker Gro. Ganador, Joker Gro. Xa está. Luces. Joker Gro foi o top comentario, pero hai que tamén destacar a Marcos 007, a Alfonso, a Kun, a Javier Romero só está protestando, entón ese non o conto. A Anxo Ferreiros tamén, por supuesto, aínda que el creo que non escoitou nada porque os comentarios ainda non se apenas, falan a que se choia, fai señas que non se oi. O sea, creo que el non disfrutou. Bueno, pois eso, nada, moitas gracias. Onde creo que estaría guai que todos miráramos a mesma cámara e saludáramos xuntos.
a que nos diga Luis. A esta, que é a central. Cuidado. Cuidado que a la vai. Non sei. Hai que facer unha reverencia tirando. No, aí non vexo, aí o que vexo é a Amos, No, pero esa é... porque hai un delay, non? Claro. Entonces, no. Así se nos ve, non? Claro, nos estamos vendo cando estamos tocando. Só hai que agradecer. Non te preocupes, se nos ve. Nos fiamos del. Vale, véñalo. Veña, abur, graciñas por vir. Chao, chao. Chao, bacallao. Podo vir aquí un pouco? Que calor, chaval. No, ahora pega o sol, ata fora fai calor.